Porque a lectura é un prazer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981-83-0245. A librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa. Benvidos unha semana máis a Salseiros, benvidos a este programa de entrevistas culturais. Esta semana desprázase ao Museo do Gravado a Estampa Digital de Artes o novo presidente de Barbantia, Manuel Cartea. Benvido, señor Manolo. Gracias. Que tal? Este tempo anda revolto. Chove, fai sol. Estamos na primavera, pero bueno, agradeces un pouquiño de humedade porque Galicia necesita ter activadas as fontes, os manantiais. Ti és o terceiro presidente da Asociación Cultural Barbantia. Cando se fundou esta asociación? Pois hai xa moitos anos, novembro de 2004, empezou xa, decembro de 2004, empezou a funcionar a todo gas xa en xaneiro, non, do 5, sí. Esperaban que durase xa máis de 12 anos, porque vamos para o ano 13º. Posiblemente non, nin os máis optimistas crían tal proeza. Non? O tempo foi dando a razón a aqueles visionarios que ese día se reuniron, non? Previas moitas reunións, moitas discusións, pero aí seguimos e esperemos que por moitos anos, non? Pódese dicir que hai un antes e un despois dentro da cultura, das asociacións a nivel do Barbanza, dende a fundación de Barbantia? Eu penso que sí. Penso que, ademais, se Barbantia non existise, había que creala. Veu darlle sentido á cultura, veu globalizar un pouco o sentimento ese que estaba moi disperso, que segue aínda a estar disperso en algunhas parcelas, pero que con Barbantia cobrou sinais de identidade territorial, sobre todo, non esquezamos que abarca 8 concellos, incluindo Muros serían 9, e eso pois nótase, non? Dalle coherencia, dalle cohesión e dalle dinamismo á cultura desta parte de Galicia. Non? Son máis de 120.000 persoas que se poden beneficiar dentro dese conxunto, deses 9 concellos, das actividades que vai programando Barbantia durante todos os meses, non? Sí. Temos a honra de dicir que, ademais, temos unha asistencia bastante numerosa a todos os actos que se van programando por distintos concellos, e, lóxicamente, a participación é moi alta, non? Eu supoño que tamén dependerá, ou depende, da calidade, da oferta e dos actos que se programan, non? Porque sempre tratamos de que teñan actualidade, de que sean interesantes para o público, socios e non socios, non? Simpatizantes en xeral. Pero, bueno, a asistencia é abundante, e nese aspecto pois estamos moi moi contentos. Non é habitual que unha asociación teña unha longa vida, non? Se volvemos a vista atrás, se facemos unha recopilación das asociacións tanto culturais ou deportivas que foron pasando polos distintos concellos do Barbanza, que dure 12 anos, camiño de 13, é un logro, non? A que crees que pode ser debido? Habería que enumerar distintas causas, non? Eu
Primeiro, a necesidade que había, o valeiro que había no mundo cultural no aspecto ese de cohesionar a xente, cohesionar intereses, cohesionar parcelas da cultura que estaban moi dispersas e, ás veces, sen iniciar, sen facer. E, segundo, a calidade humana que hai na asociación. Eu penso que, sempre digo, o capital humano é o factor que nos distingue e que nos dá a forza e para continuar traballando, non? Porque realmente socios somos sobre 300, pero colaboradores podemos falar ao mellor de uns 100, non? Que están aí sempre nas súas parcelas, preparados, dispostos a facer calquera da cousa, non? Ben sea para o anuario, ben sea para o suplemento cultural, están sempre aí e xente moi especializada. Máis de 100 colaboradores que mes a mes pois van participando nas distintas actividades e nas distintas publicacións, non? Falabas do suplemento cultural A Voz de Barbantia. Hoxe mesmo saiu, xunto con La Voz de Galicia, na edición do Barbanza, o número 123. É xa un suplemento consolidado. Crees que somos a envexa de outras comarcas a nivel da Voz de Galicia? Non digo en outros xornais, sí. Porque sacando o suplemento de Faro de Vigo, pois xa non hai outros suplementos, triste dicilo, en lingua galega. Sí. Home, a ver, sería unha das acepcións positivas, non, de envexa, que nos envexen cando facemos cultura, como se está facendo, pois é sempre encomiable. 123 números son moitos números, non? E, ademais, con continuidade exquisita no tempo, non se deixou ningún mes de publicar, salvo, lóxicamente, dos meses de verán. E iso fala moito a favor do que se está facendo, non? Da xente que o fai e do tipo de cultura que se fai. É un número impensable dende o inicio, pero que estaba aí e que, bueno, que en principio vai ter continuidade, non sei ata cando, pero seguiremos aí na brecha, non? Camiño, aquí podemos ver varios dos recopilatorios deses suplementos, non? Cada 25 números, coa colaboración da Voz de Galicia, pois hai un recopilatorio deses números, non? En xuño faránse ese quinto recopilatorio, que van a ser os 125 números. Sí, é un hito na historia desta Barbanza, non? Tan esquecida en outros aspectos, pero que aí seguimos e hai que tamén subliñar coa enorme colaboración, neste caso, da Voz de Galicia, que é quen publica, quen edita, pero co seu director, Moncho Ares, pero, lóxicamente, é un traballo continuo de moitos colaboradores, de moitos encargados de cada sección que aparecen, as distintas, e iso estaba aí, e iso non se pode negar. Agora toca a ti a responsabilidade de representar a máis de 300 socios que ten Barbantia nesta nova etapa, non? Vai haber cambios, vai haber continuidade, vai haber melloras. Que agarda o novo presidente de Barbantia? Bueno, eu, en principio, xa me gustaría que houvese melloras, porque, claro, di o gran Wyoming que cando se despiden cada día, cada noite, que é imposible mellorar o que se está facendo. Aquí, eu non sei se é imposible, sería difícil. En todo caso, o labor que se fixo antes de min foi enorme. Tanto Antón Ribeiro Coello como Suso Laíño fixeron un labor estupendo, levaron a asociación a estas cotas onde estamos agora. E a min, polo menos, gustaríame manter ese nivel.
vou traballar para conseguilo, non sei, no tempo dirá, pero en principio faremos todo o posible. Debo dicir que temos un coordinador xeral na asociación que está facendo un gran labor e que, debo reconocelo, sin a súa axuda, sin o seu traballo diario, sería, diría que, imposible que isto fose adiante como está sendo agora. E que actividades destacarías en Barbancia? Non vamos a empezar dende o inicio, dende ese 2004, dende aquelas primeiras reunións previas en novembro, ata que foi inscrita no Rexistro Xeral de Asociacións en decembro de 2004. Non? Dende eses inicios, pasando 12 anos despois, xa camiño do ano número 13, cambiou algo, modificouse para mellor, máis actividades, novidades? A ver, os inicios sempre son inicios, sempre son titubeantes, vaise facendo o camiño, e, lóxicamente, o abano de actividades foi se ampliando, non? Dende aquelas data a hoxe, debemos dicir que se progresou e que se ampliou enormemente. Destacar entre as moitas actividades que facemos, pois, bueno, sería incluso difícil, porque o aspecto, por exemplo, das publicacións é moi importante, non? Temos un anuario que sae cada ano, temos o suplemento cultural, a Voz de Barbancia, xa dixemos antes, vai sair agora o quinto recompilatorio. Hai como unha trintena de publicacións que se foron facendo. Temos agora Café Barbancia, non? En rede, non? En internet, que vai alá polos 3 anos, debe acercarse xa, unha publicación cada día debe acercarse xa pois, a cerca de un millar. Polo tanto, ese é un aspecto importantísimo. Lóxicamente, hai outros. Barbantiarte está tomando un pulo importante, non? Reunindo os artistas, as artistas de barbanceses, cada ano, ininterrumpidamente, pensamos seguir con ese labor. Homenaxe a Rosalía, cada ano, o 17 de maio, día da, no? en Boiro, no Pazo de Goiáns. Esa romaría das letras. Famosa, non? Das letras. Bueno, eu penso que estamos moi diversificados e non sei si aguantaremos este tirón, pero bueno, aí estamos, non? Estivemos a falar das fortalezas de Barbancia, pero que crees ti que máis sería necesario para poder ampliar ou mellorar todo o que nos acabas de dicir? Máis axudas, máis socios, máis actividades? A ver, nos estamos moi abertos sempre a novos socios, non? E dende aquí facemos un chamamento especial, non? Para todos aqueles que recoñezan o labor que estamos facendo, que se sumen a esta gran empresa, que sempre temos os brazos abertos e as portas abertas para eles. Colaboracións todas son poucas. Todas estas actividades, por desgracia, sabemos que non se fan gratis, que non se fan de balde. Por tanto, as organizacións políticas, ben sexa municipais, ben sexa a Xunta, ben sexa a Deputación, recibimos axudas, ou mellor non todas as que precisamos, pero tamén facemos un chamamento especial para que nos axuden neste gran labor, que é un labor de todos. E a pregunta era... Si é necesario pois ampliar todo eso, non? Ampliar... Esas axudas, máis socios, pois máis eso. Actividades, cara a nova participación, por exemplo, a empresa privada. Barbancia ten colaborado, ou teñen colaborado empresas privadas, por exemplo, en algunha edición. Recordo aquela homenaxe a Anxo Rei Ballesteros, onde se fixo o seu libro A Lingua a Flor da Boca, que foi, en parte, sufragada
por unha empresa de construcción. Sí, sí, antes de empezar esta entrevista, pensei justamente nesa posibilidade, ¿no? Recorrer a empresa privada. É unha posibilidade que estaba aí, sempre é unha posibilidade. E o mundo posiblemente vai a cara aí, ¿no? A colaboración con os empresarios, ¿no? Bueno, no futuro, según as necesidades, podemos tratar e ver ese tema. Un Amancio Ortega que nos ceda 350 millóns para fins sociais ou fins culturais, pero no Barbanza hai empresarios potentes que si poden botar unha man neste aspecto. Sí, está se dando agora unha campaña contra o cancro, non? Loita contra o cancro, bioxia líquida, non? En concreto, está habendo unha resposta excelente, non? Por parte da población barbancesa. Eu penso que a solidaridade, ten outras veces, teñen demostrado que son capaces de axudar e axudan, non? Por tanto, eu penso que chegado ese momento non habería ningún problema, non? En poder colaborar con eles. Sí. Uh-huh. E respecto a Amancio Ortega, dende a asociación, alegrámonos moito por esa aportación, por esa axuda, porque nós tamén colaboramos con asociación deste tipo, non? Como Médicos en Fronteiras, por exemplo, non? Non só con asociacións dese tipo, senón con outras asociacións e outras entidades culturais, non? Se non recordo sí. mal, pois as asociacións da memoria histórica, sí. O Seminario da Memoria do IES Félix Muriel en Rianxo, sí. E outras asociacións que piden a colaboración para facer actos conxuntos, non? Sí, non só sí, os propios concellos. Sí, sí, a Semana Histórica de Noia, por exemplo, sí, colaboramos. Ali onde haxa un problema, onde haxa algún tema importante, ben sexa cultural, ben sexa de solidariedade, Barbantia está sempre. Non é unha ONG, pero está sempre a punto e disposta a colaborar. Nos seus inicios, esta asociación nace como un intento de nexo, de unión, de xuntar todas aquelas actividades dispersas nos distintos concellos da comarca, non? Sí. Segue a ser necesaria esa idea de Barbantia para a nosa comarca ou cambiou este tema? A ver, eu diría que a función dunha asociación é sempre máis directa, máis rápida, máis puntual que unha institución pública, política, non? Falaba antes das ONGs, sempre van ali onde hai un problema e chegan antes das institucións, porque o seu é a inmediatez e a rapidez. Nos, a misión de a función de Barbantia é non é suplir as institucións públicas, pero sí ir ali onde se detecta un baleiro, unha falta, unha carencia. Polo tanto, Barbantia atende, ten unha función, si non política, no sentido estrito, pero sí político-social e político-cultural. Polo tanto, posiblemente co tempo as institucións públicas atendan esas carencias, pero antes xa está Barbantia. Antes xa chega a Barbantia. E ademais, ao ser unha institución apolítica, a partidaria mellor, porque a políticos non se pode ser, vivimos nunha polis, nunha cidade, polo tanto, hai que ser políticos, pero sí a partidaria. Polo tanto, cubre ser supramunicipal, cubre esas carencias e unifica as forzas que están dispersas para traballar en temas moi concretos. Por tanto, a asociación é quizá a única que se move en todo este territorio, en Barbanza, Muros Noia, a Ría de Arousa, en todo caso, e é a única que pode unificar
estas poblacións dispersas e aí seguimos e seguiremos. Non só Barbantia colabora coas distintas asociacións, senón tamén nas súas presentacións pois con distintas editoriais. Non só editoriais de prestixio, como poden ser Xerais, Galaxia e outras, senón tamén con editoriais minoritarias, ou mesmo con aqueles autores que autoeditan os seus libros e que piden a colaboración de Barbantia para axudar na presentación disso. Sí, sí. O libro en Barbantia é fundamental, é fulcral, como se di. O libro, como escritura e como lectura, a potenciación do libro, o dalo a coñecer, para nós é un requisito mensual, casi ritual, ben sexa libros desta zona, de autores desta zona, sobre esta zona, pero tamén traemos autores de fora, novelistas ou poetas, non? Polo tanto, ese é un tema que nos une e que nos impulsa. Para a nosa cultura, nos entendemos a cultura no dobre sentido que ten sempre, non? A cultura tradicional, popular, que herdamos dos nosos devanceiros, que hai que conservar. Por eso somos fillos da xeración nos, e que recuperaron esa forza, non? Político, social, cultural, tamén para facer país, e que xa sabemos que resume moi ben Otero Pedrallo na obra, na novela Arredor de Sí, cando ese personaxe marcha buscando as súas raíces e non as encontra fora, e cando regresa dase conta que aquí, ele de aquí, e dende o noso, dende o pequeno, dende o particular, dá o salto xeral. Polo tanto, raíces populares, tradicionales, pero tamén estamos abertos a esa cultura que vai cara ao futuro, non? A cultura científica, por exemplo, a escritura que ten futuro, é nesa doble vertente cara ao pasado e cara ao futuro, aí é onde se move Barbantia, e o libro é fundamental. O libro é fundamental. Falabas de Otero Pedrallo, de Arredor de Sí. Crees que aínda quedan moitos Adrián Solovio a nivel cultural no Barbanza a día de hoxe? Como ves as carencias culturais do Barbanza? Se é que as hai, que a mellor non hai ninguna. A cultura galega é unha cultura secular, pero que ten unha historia, xa sabemos, moi particular, non? Dende o seu esplendor da Idade Media, dos séculos XIII, XIV, XV, parte, pois logo sabemos que viñeron os séculos escuros, e ata o século XIX, que se empeza outra vez, ou inicio do XX, que se recupera esa cultura, ese saber que somos distintos, que temos unha cultura propia. Adrián Solovios quedan aínda, esa xente que non descubriu que a cultura, cando digo cultura, digo sobre todo idioma, é o que define a un pobo. O gran monumento dun pobo, sempre o primeiro monumento dun pobo, é o idioma. Eu non digo que non haxa outros idiomas e a posibilidade de falalos, pero o que non debemos nunca esquecer é que somos galegos, e que o galego é o noso idioma. Podemos falar o castelán, ou o francés, ou o inglés, ou outros máis. Eso é riqueza, pero sempre dende o noso, como moi ben nos ensinou Otero Pedrallo, dende o particular ao xeral. Unha persoa sen raíces é unha persoa sempre que deambula, unha persoa perdida. Por tanto, o noso, dende o noso, o xeral, o universal. Como está a mocidade na Asociación Barbantia? Aí vai haber ou hai relevo
xeneracional, había un apartado que era a Nova Barbantia, onde saían novos nenos ou novos valores, non? No propio suplemento cultural A Voz de Barbantia, pois hai un apartado dedicado a eses novos escritores, non? Rapaces de instituto ou de colexios que fan as súas primeiras incursións no mundo das letras. Sí. A ver, eu son profesor, sigo sentíndome profesor, ainda que xubilado, polo tanto, debo creer na xuventude. Na xuventude está o futuro, é malo se non é así, porque nós hoxe pois xa somos, digamos, o pasado. Creo na xuventude, nunca tan preparada estivo e nunca con tantas ganas de traballar e de facer cousas. Problema que xa sabemos o que pasa coas crises e coa actual crise, que se prolonga e que segue aí e que obriga a moitos dos nosos fillos e netos a emigrar formados, non como a emigración que había nos anos 60 ou anterior, senón verdadeiros especialistas universitarios. Eso é triste. Por tanto, toda a miña confianza e a miña fé na xuventude. Toda. Por lo tanto, en Barbantia pues, vai pasar o mesmo. É dicir, a nivel, falas de en obras, ¿no? No suplemento cultural, evidentemente, aí está, sobre todo, enfocado cara a estes novos valores, neste caso, escritores, as portas abertas para todo aquel que queira colaborar con nós, estudiante ou non, todo aquel que queira escribir algo, pois, que contate con nós, e nada máis. E o día que chego o relevo, pues, lóxicamente, sexa benvido, non? Cando un venres como o de hoxe, que as persoas se collen A Voz de Galicia, e dentro da Voz de Galicia vende agasallo o suplemento A Voz de Barbantia, non? Se teñen algo importante que dicir, alguna crítica, aparte de que poden facer tamén no blog Café Barbantia, non? Como deben facer, a quen se deben dirixir para poder publicar, non? Ou está pechado, é unha publicación pechada ou é aberta a nova xente? Se Barbantia se caracteriza por algo é por ser unha institución, unha asociación aberta. Aberta aos socios, aberta aos simpatizantes, aberta á sociedade. Por lo tanto, retroalimentase da sociedade, non? Ofrece e recolle e acolle todo aquel que queira colaborar con nós como socio e como escritor a calquera de nós, a calquera membro da directiva, somos coñecidos, polo tanto, a calquera membro da directiva acércase, ofrece o seu produto e xa está, non hai ningún problema. O que se pide, lóxicamente, é calidade, a calidade que se dá por... En fin, e nada máis. Estamos abertos a todo tipo de colaboración. Entre que estamos a principios de abril xa, hoxe o 31 de marzo, non? Queda moito para o anuario Barbantia que sempre soe sair en decembro, non? Este anuario vai a ser o 12+1 ou vai a ser o 13? Bueno, a ver, eu penso que a ciencia non pode nunca ser supersticiosa e a cultura tampouco. Nós somos xente seria, xente, penso que máis ou menos formada e que, polo tanto, a superstición non entra nos nosos cálculos. Pode ser 13 perfectamente e vai ser 13, claro, así que o noso é a razón, o sentimento tamén, lóxicamente, pero nós non somos supersticiosos. Ti faz todos os anos, en case todos os números dese anuario, unha traducción, non? Abrindo a cultura francesa, as traduccións ao galego, no maior parte dos casos, textos inéditos que non foron nunca traducidos á lingua de Rosalía, non? Necesita a cultura galega máis traduccións deste tipo?
Sempre, sempre. Toda lingua, calquera lingua, importante ou non, lingua A, lingua B, o español, o inglés, o francés, nútrense en parte das traducións, das ideas que se verten de outras linguas a esa. Por lo tanto, o galego, eu diría que incluso máis, porque é unha lingua que se normalizou o seu uso hai 30 anos. Por lo tanto, estamos nese proceso de creación aínda de lingua, non de formación e de prestixio. Por lo tanto, unha traducción sempre é algo que prestixia, que enriquece. Neste caso, fixéronse traduccións do alemán, do inglés, do francés. A min cabe o honor de estar traducindo os clásicos franceses, pero a asociación está, segue aberta a outras posibles traduccións de calquera especialista que queira facelo. Constame que alguén está traducindo ou vai publicar traduccións do latín clásico, pois tamén se tamén podía moi ben facelo dentro do anuario. E do inglés fixéronse varias. Animamos a xente, os traductores, a que traducen e que contacten con nós, porque nós estamos abertos a esas, a esa publicación. O que salienta nestes meses, Manuel, xa imos rematando a nosa entrevista, é a cantidade de peticións que está habendo de distinta xente, non só de autores do Barbanza, senón de xente de fora. Moitos, hoxe mesmo na Pobra do Caramiñal publicase o 16 premio Vicente Risco de novela, non? Que o gañou un Pablo Fernández Barba, que ainda non é natural de aquí, pero sí que está nun colexio en Noia, non? Sí. Peticións, máis peticións que fan que a Asociación Barbantia pois non faga como nos seus inicios, unha presentación a final de mes, coincidindo coa publicación do seu suplemento, non? Senón que se van ampliando e chega a haber meses de tres, mesmo catro actos de Barbantia. Non é moito un superarse, non deixar sitio para... Bueno, a ver, tradicionalmente, o inicio, pues, había a presentación dun libro, último venres de cada mes, excepto xullo e agosto. Iso non se cumpre porque, pois non sei por qué, porque a demanda é grande, supoño, non? E os escritores ven en nós, pois, bueno, unha axuda, un modo, é un medio de darse a coñecer e de presentar, lógicamente, presentando os seus libros aquí. O que era un mensual, concretamente neste mes, houve tres presentacións, non? Si non me equivoco. E así moitos meses. Non é malo. Eu penso que non é malo, todo o contrario, non? Iso quere dicir que hai moitos escritores que están traballando e moitos escritores vencellados, en certo modo, ou non, ao Barbanza e a Barbantia, e que acoden a nós para ofrecer, para dar a coñecer o seu produto. Eu penso que sexa ben vida esa actividade complementaria ou suplementaria neste caso. A referencia de unha actividade por mes foi moitos anos, pero hoxe está se ampliando, incluso, a ver, igual que se amplía, pois a colaboración con outras asociacións, con outras entidades. Paulatinamente as actividades están crecendo, non? E non sei se se vai manter ese crecemento, pero bueno, a min xa me gustaría manter polo menos ese nivel actual, non? E xa para rematar, eu non quero deixar de esta entrevista sen facer esta pregunta. Ti tamén, nos teus ratiños libres que che quedan, tamén eres poeta, non? Algúnha que outra poesía, temos unhas pingueiras
por aí esas pegadas en algunha revista, algúns artigos, no blog Café Barbantia tamén algo. Como leva Manuel Cartea o tema de poema? Vai haber un volume, vai haber algo que lle dé forma de libro a todos eses textos dispersos? Pois non o sei. Sempre foi unha actividade que me acompañou dende neno. Teño moito escrito, pero son bastante reacio, non sei se por timidez ou por pudor, a sair a publicar. O mellor co tempo, pois anímome a... Hai quen está animándome a que saia do armario, pero a ver que pasa. En todo caso, o que sí aseguro é que non deixarei nunca de facer poesía, de ler, claro, pero tamén de escribir. Eso é unha actividade que forma parte do meu mundo, forma parte de min. E para min, eu non entendo o mundo e a vida sen poesía. Se hai algo que sostén e que dá sentido a este caos que é o universo, eu penso que é a poesía. A poesía pode ser fonte de todo tamén. Moitísimas grazas, Manuel Cartea, novo presidente da Asociación Cultural Barbantia. Longa vida e grandes éxitos a esta asociación, que durante o seu mandato lle sexa leve. Moitas grazas. Señoras e señores, moitísimas grazas por estar con nós. A semana que ven volvemos a estar de novo con todos vostedes, con Salseiros, aquí en Canal Barbanza. Porque a lectura é un prazer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981-83-0245. A librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa.